Buenas tardes, todo mundo. Llegaron arrepentistas, nos viñemos de Vigo. O meu nome é Silviña. O seu nome é Silviña, e a cousa che vendura. E como eu digo sempre, eu son vos Ester das Luras. Vimos a improvisar con retranca. Eu me vou a presentar, o meu nome é Vos Branca. Pide reggae e far con nós, o martes a Ponte Areas. Apuntadio nas asendas, 8:30 Feira Bella. 8:30 Feira Bella, e eu canto con ventaxa, que eu son vos de Ponte Areas, eu xogo ali na casa. Ai, ela xoga na casa, porque de Ponte Areas vimos a improvisarnos polo Día das Letras. Moitas grazas ai as mozas, dobre temas festival, xa feredes amiguiñas, que ven e oides pasar. Que ven oides pasar, e dijo vos miñas amigas, nos estamos moi nerviosas, non nos dá chegado día. Non nos dá chegado día, iso é o que parece, mira de que xa agora a regueifa é de mulleres.